chavales e chavalas de segundo de BAC que lles poño a facer unha serie de traballos en filosofía do dereito e empezamos a traballar sobre conceptos, non? Sobre igualdade, sobre discriminación, sobre diversidade, sobre dereitos, legitimidade, tal, e empezan a falar tamén, empezan a contar cousas e a facer traballos e a relacionarlo con casos que coñecen, con tal, e a aposta era aposta en aula, non? Tiñan que expoñer o traballo. Eu lles fixarvos como me pasaba que lles decía que non quería papéis, que eu non quería que me entregaran nada, simplemente querían ver como defendían o traballo. Un pouco para forzar este rollo da comunicación. Bueno, entón, lles daba tamén unha tabla de como iba a avaliarlos polos contidos, pola amenidade, bueno, con toda unha serie de cláusulas para que tiveran en conta a súa comunicación. Bueno, pois, a verdade é que conseguimos ali unha maravilla. Contaban estupendo, nos enterábamos perfectamente, nos motivaban para seguir buscando, etcétera, etcétera. E entón, me parecía que aquelo non podía morir naquela clase, que iso había que seguir espallando, non? Entón, empecé, como daba clase a tanta xente, pois empecé a leválos a outros grupos. Os levaba a outros grupos e aquelo era la bomba, non? Porque os outros grupos flipaban de ver a chavales e chavalas jóvenes contándoles. Y entonces, pues uno de repente les contaba, les hablaba del amor, ¿no? Y de las trampas del amor y de los mitos del amor romántico, y outro lle falaba do bullying que a diversidade sexual, tal. Bueno, outro lle falaba dos intersexuais, outro lle falaba del techo de cristal, e así iban entrando en distintos temas. E claro, outros lle falaban do cuidado e xa se iban metendo con teorías, outros máis superficial, pero bueno, iban entrando os asuntos, non? E o que nos íbamos dando conta era que ali donde íbamos, logo os profes me decían, oye, que maravilla, me decían, quedaron encantados con ese grupito, e ese grupito como se chama? Bueno, é o comando, xurdiu así, non? E xa quedou o comando de igualdade. Entón, empezamos a ir xa sistemáticamente por todos os grupos do instituto e a cousa empezou a medrar, no comando empezaron a entrar xente de outros grupos, de outros cursos e ata hoxe, agora mesmo, aí tedes os primeiros días do comando. Hoxe, no comando, hai 105 persoas. Rapaces e rapazas, que moitos están no instituto e moitos outras están xa nas universidades e incluso xa son profesionais. Xa teño psicólogos, politólogas, traballadores sociais, educadores sociais, en fin, que é unha maravilla, porque ademais que estou conseguindo que é xente ca cabeza moi ben amueblada, que son quen de falar da importancia que teñen todas estas cousas, a importancia que tiveron para eles e a importancia que creen que esas cousas teñen que ocupar nas nosas vidas. Entón non é un carrete que vai por ali un profe e lles larga unha charla, non, son os seus iguais, cunha diversidade, porque a mí saben o que me gusta o comando, como veredes aí nas imaxes, entramos nunha clase e o comando sempre van 10, 15, 20 persoas. Entón, claro, tamén ven unha diversidade, ven persoas con máis formación académica, con máis rigor conceptual, logo hai outras persoas que son así máis lixeiras, máis superficiais, outros son máis frikis, bueno, aí hai un pouco de todo, e iso tamén lle dá un puntito moi fresco e moi interesante, non? Logo xa empeza a... Logo, ademais, non van con un discurso... O que ten o comando é que se fala espontaneamente. Cada quen ten a súa formación, ten os seus temas favoritos, pero non saben do que van falar, porque tamén a xente intervén, pregunta, e eles obedecen ao que se está falando ali. Nos empezan a chamar de distintos institutos, e entón vamos a institutos con unha condición, nos teñen que pagar o transporte e a merenda. Entón, ir co comando sempre é unha festa, vamos logo por aí de merenda.
ainda estivemos esta foto en BEADE a semana pasada, estivemos no Instituto de BEADE. Entón, que pasa? Que logo o comando está en todas as redes sociais e colgamos, por exemplo, todo isto que vos estou contando dos sitios e tal, hai algunhas veces se fan vídeos e se colgan en YouTube.